Os europeos podemos votar a través da páxina de internet da Comisión Europea se queremos manter un único uso horario ou continuar co cambio horario dúas veces no ano. Os europeos podemos opinar durante estes días sobre o cambio de hora, unha situación que dunha maneira ou doutra afecta a boa parte da poboación. A nosa opinión conta para a Comisión Europea, que estableceu unha páxina de consulta a raíz dunha serie de peticións dos cidadáns do Parlamento Europeo e de determinados Estados membros da Unión. A Comisión desexa recabar as opinións dos cidadáns europeos, as partes interesadas e os Estados membros en relación coas actuais disposicións sobre a hora de verán e calqueira posible cambio ao respecto. Saímos á rúa para coñecer a opinión dos cidadáns. Eu tamén preferiría a mesma hora que temos agora, todo o ano, vamos, en vez de cambiála. E sabía vostede que se pode escoller agora? Non creo que sea así. Sí. Non creo. Penso que non, pero bueno. E que lle parece? O de poderse escoller? Sí, hombre, estaría ben. É máis, porque tamén se podía escoller o bravo a inverno. Bueno, pois era unha cousa boa, a ver. Para non andaremos cos corpos que se un día madrugo se é outro día de cedo. Porque sin efectos lle probaba a cabo usted o cambio? A mí non, de momento non, porque estou jubilada e non teño horario para levantarme, nin para acordarme, nin para nada máis. E que horas collería? Pois a que temos, non, o que temos antiguamente, que tiñemos de outubro a abril, non? Sí. A mí non me gusta o cambio, te lo aseguro. Pero bueno, hai que manda. A mí non me gusta, me gustaría que sempre fuera a mesma hora que non hubiera o cambio, porque unha que perjudica a estas niñas que se tienen que levantar unha hora máis antes. E a nosotros no, que somos maiores, si non pasa nada. Pero estes niños sí, que lo pasan mal. Pero o cambio de área, sabes que non é bueno. E você de cal elixiría de poder escoller? De poder escoller que non hubiera cambio. Quedarse con un. Con cal se quedaría? Pois con, quedaríame o de atrasar a hora. Sempre que podamos opinar, a mí me parece correcto, eso ya en primeiro lugar. E despois, a opinión persoal, eu creo que debemos manter xa un horario en eterno e non andar cambiando. Non creo que o aforro enerxético a esta altura sexa interesante para isto. Eu creo que é un enredo agora mesmo, pero bueno, a ver se se arregla, a ver, a que poñer unha voz da maioría. Sería mellor, porque a xente está se queixando moito. Entón, sería mellor un horario solo. Pareceme que estaría ben que quedara sempre igual. Pareceme que é mellor manter a hora. A hora que temos aquí non corresponde coa hora solar real e iso ocasiona moitos problemas cada vez que cambian a hora todos os anos. Tome gusto a favor de manter a hora. E cree vostede que estes cambios horarios realmente aforran enerxía? Non, penso que son cambios que veñen ben para as grandes empresas. Para os cidadáns non son nada favorables. Continuada a mesma hora. A mesma hora sempre. Que es un rollo. ¿Qué cambio de hora crea? Sí, en niños y en todo. Se crea un cambio para los que vamos a trabajar. Bueno, yo ahora ya estoy jubilada, pero bueno, se nota. Nos adata, sí. Sí, nos adata también. ¿Qué hora cree usted de que sería mejor manter, a do inverno o do verán? Bueno, ahora mismo no me doy cuenta si esto, Pero bueno, la que más alargue la tarde, porque luego se acortan las tardes un montón. Me gusta máis la que máis alarga la tarde, vale? Prefiero no cambiar de horario para nada e dejarlo como está para el año entero, sí. Complica todo, se complica en levantarse, en ir al trabajo, en todo. Te cambia lo que haces día a día y se hace más temprano el día largo y cambia muchas cosas el horario de todo. Sí, cuesta acostumbrarse al principio. Sí, también. Yo también soy partidaria de dejar el horario como sin cambiar. Creo que es cosa de antiguo, sí. Que lo cambiaban antes, más para tener más tiempo. No creo tampoco que avancen demasiado en ahorro energético con el cambio de hora, porque por la mañana te levantas más temprano, tienes que encender la luz, o sea que estamos casi en las mismas. Sí. Vamos, por lo menos por el sur, por aquí no sé cómo será, pero por el sur sí. Para mí estar en la misma hora, así como estamos, es maravilla. Pareceme que é mellor manter a mesma hora. Iso é o que me parece a min, Por que cree vostede así? Creo así porque a min non me gusta o cambio de hora unha hora máis ou unha hora menos, pero eu non entendo disso. E sabía vostede que se podía votar, que os cidadáns podían escoller a través de internet? Ai, non sabía. Está moi ben eso.
A proposta realizada por Finlandia ante a Eurocámara deu os seus froitos e as dúbidas sobre o aforro enerxético. Están a facer un estudo sobre o cambio horario solicitando a opinión dos cidadáns de 28 países da Unión que aplican o cambio. Os que o desexen poden votar para decidir se se debe continuar co cambio na páxina posta en marcha pola Comisión Europea. Os cidadáns poden responder á consulta ata o 16 de agosto.